O resultado da intervención no castro da Croa permitiu confirmar as hipóteses do equipo investigador sobre a extensa actividade prolongada no tempo que se deu no xacemento. Na escavación organizada polo Concello en colaboración coa comunidade de Montes e Posmarcos acháronse abundantes vestixios cerámicos de orixe romana e mesmo fenicio-púnica, así como restos dunha casa con forma circular de grandes dimensións. Os labores permitiron tamén confirmar a existencia dunha muralla de pedra de 2 metros de ancho que reforza a potencia deste xacemento en termos defensivos. É unha muralla de pedra, o cal realmente, bueno, pois fala de que realmente pode ser un xacemento, incluso que pode ter unha visual pois realmente impactante, non? E despois, bueno, tamén apareceron unha habitación en concreto, localizouse unha zona de habitación no que apareceron tamén varias pezas de cerámica, en concreto castrexas, e despois interveuse tamén nunha zona así un pouquiño exterior, non no mismo recinto en sí, e apareceu algo de ocupación romana, parece ser que polo menos apareceu algo de cerámica romana, o cal tamén é moi interesante, porque creo que no que é nos castros da zona, bueno, pois hai moito castrexo, pero en concreto de cerámica romana en sí hai moi pouquiño. E despois, bueno, hai o último día, precisamente o venres, pois apareceu o que parece ser, ainda se está estudiando e tal, pero bueno, parece ser que é cerámica fenicio-púnica. O alcalde destacou o prolífica que resultou a escavación a pesar das difíciles condicións en que se levou a cabo, posto que as chuvias intensas dificultaron o traballo. Isto dá idea da importancia do castro e da abundancia de restos aínda por descubrir, polo que a intención do Concello é acometer unha segunda intervención para o próximo ano. A idea é continuar ca escavación, esperamos que a Xunta, pois, dadas ademais as cousas que apareceron, non, que teñen unha importancia pois grande, pois anima, ademais normalmente a Xunta suele costear pois dúas campañas de escavación, entonces, bueno, esperamos que o próximo ano si se poda continuar esta escavación. Bueno, o Concello tamén pois arrimará algo tamén para que a escavación sala o mellor posible. Esta primeira actuación contou cunha achega da Dirección Xeral de Patrimonio de 18.000 euros.